7 anos moi bons, este ano tocou que chovera, pero bueno, choveu para os maiores, os nenos tuveron boa suerte. Vina bastante ben, é un pouco dura as subidas de ali atrás, pero en resumen que é moi fácil e moi bonita. Naceu un pouco das ganas que tiñamos de que a xente de Taboada se iniciase no hábito e vicio de correr. E, bueno, creo que é algo que máis ou menos fomos conseguindo, e que tamén achegar a Taboada a xente de outros lugares que coñezan un pouco o noso arredor. Foi bastante dura, hai bastante de subida, pero o tempo, bueno, eu prefiero este tempo que o do ano pasado, que tuvemos moito calor, e ben. Gustanos todo, os quilómetros tamén non foron moitos, entonces sempre te animas un pouco mellor. E moitos pinchos, a verdade é que moi ben, sí, moi ben organizados, sí. Empecé pasatiempos, bueno, cada vez gustábame máis, xoguei ao fútbol toda a vida, deixei o fútbol, agora fai un ano, bueno, cada vez máis a gusto, máis contento, vai. Cada día gustame máis isto e que salgo a entrenar como o primeiro día, sempre. Empezamos andando, despois parece que ao ir andando algo rápido, que parece que o corpo xa che pide correr algo máis, e empezamos nas escolas deportivas municipais de Chantada e aí estamos. Había sobre todo dos tramos de terra que había bastante, rebalábase bastante, pero bueno, ben, bonita e dura. Bastante bon ambiente, bueno, como se ve, bon trato ao corredor, ese é algo que a xente agradece.
o de correr, con que teñas unhas zapatillas e un pantalón e unha camiseta que ten todo o mundo, tes media hora que podes aproveitar para ir a correr e xa traballas. E podes facelo todos os días, bueno, cando podas. É un deporte en ese sentido moi cómodo, en calquera sitio se pode facer e engancha